cariño, por favor, un fuerte aplauso para Lorena. Hola, boas noites, Vigo, que tal estades? Ben! Así me gusta, que está caendo menuda energía tedes. Bueno, despois deste maravilloso sketch que fixeron, buenísimo, que borristes un montón. Non sei se será igual comigo, espero non ser a Iván Ferreiro dos monologuistas. Chámame Lorena, eu son de Ourense, notaredesme polo acento, pero xa fai algúns anos que vivo en Vigo. Bueno, se costume bastante poder estar aquí con vos, porque fun mamá fai un mes e medio aproximadamente. Que parece que a miña nena naceu o 31 de decembro do ano pasado, fin de ano, ás 10:38 da noite. A matrona deixou malí e dixou voume cenar e tomar as uvas. Desde entonces empezou a chover, empezou a chorar e non pararon ninguna das dúas cousas. Bueno, este ano prevese entretenido. O caso é que dixen, teño que facer un esforzo por ir ao monólogo, porque co tema da depresión posparto, se pido cita na Seguridade Social e pois igual me dan cando a pequena teña 18 anos e dixo, polo menos vou ali e conto as miñas mierdas a esta xente. Así o psicólogo a formo. Eu non sei se tedes fillos por aí, sí? Sí? Bueno, ter fillos é unha experiencia maravillosa que te non porque que tenche de amor. As persoas que non nos tedes de verdad, por favor, plantexade ou cambiavos a vida, pero para ben é unha felicidade inmensa. Vale, efectivamente, este é o que decimos os que temos fillos, as persoas solteiras, para que vos arruinedes tamén a vida. Pura envidia. Bueno, como dicía Cris, gustaríame facer máis planos dos que estou facendo, aparte de vir aí que o monólogo, agora é San Valentín. Seguramente pois regalaredes vos cousas, o mítico osiño cos ollos de corazón, a flor dos chinos co tanga metido rojo dentro. A ver, eu este regalo polo menos é directo. A ver, por favor, non vos poñades eso que igual colledes a sífilis. Estes regalos que vos faredes farán vos ilusión 30 segundos e acabarán na papeleira como a maioría das historias de amor. Así es. É un pouco de humor negro. Eu pediño ao meu marido que me deixara sola un fin de semana na casa para poder beber viño e ver Netflix tranquila e pareceulle mal. Que non me celebrara con él. En fin. Bueno, San Valentín, o día capitalista por excelencia, faredes planes como pues, ir a cenar, ir a Valeso do Miño, non se me ocurrira, pero anoto. E tamén iredes ver algunha película romántica ao cine, non? Ese é un bo plan. Bueno, eu non sou moito de películas románticas, porque creo que están mal catalogadas. Eu creo que as películas románticas son as películas de terror. Nunha peli de terror nunca escoitaredes frases como sempre estarei ao teu lado, contigo ata o fin, na enfermedade, ata que a morte nos separe. Por que teño que morrer eu para poder deixar este fulano? Non entendo. Analizando algunha peli de romántica, Pretty Woman, todos vistes Pretty Woman, vale. Julia Roberts, prostituta. Esta xente non viu Callejeros nunca. E Richard Gere putero millonario. Para lle falta o Richard Gere ir de putas, pero bueno, dejémonos así. Por iso que non é romántica, é de ciencia ficción. Eu creome moito máis Alien contra Predator, que co tema do cambio climático, COVID e mutaciones, perfectamente se podría dar. Outra que me encanta é Titanic. Oh, que bonita, verdad? Que mensaje tan positivo. Titanic realmente é un thriller psicológico sobre unha psicópata. Está Rose, non? A prota. E vestidazos, vida de lujo, vai nun barco en primeira clase, prometido millonario, e a tía queixas, es que non me encuentro a mí misma. Traballa, Rose.
telo. Despois sale a Cristina Pedroche dicindo es que desde que fui madre, que agobio, porque me suspendieron la clase de yoga. E botámonos a ela en redes sociales. Bueno, pero Rose colounola, arruina a vida a todo co que se cruza na película. Primeiro, o Leonardo DiCaprio. O pobre chaval acúsano de pervertido, que cando a rescata tal, despois de ladrón, e despois ao final acaba morto. Porque en caso de supervivencia, sí, Rose lo chinga, pero después, bueno, a ver, en la tabla no te conozco tanto, ¿sabes? Ela despego a Dali da tabla cual barrita de merluza, lo chimpa y yo me voy a vivir y a rehacer mi vida. Porque ainda por encima ela quedase ca xoia esta, non? Que eu pensei, non sería o plan desta tía, desde o principio da película, engañar a algún parvo para así poder levarse o Pedrolo ela para casa? Que si fora un plan do profesor da Casa de Papel, flipades. Bueno, pero despois tamén lle arruina a vida ao investigador, porque a peli empeza con que hai un chaval aí que está investigando os misterios do Titanic, págalle o helicóptero a señora para que vai ali, escoita a chapa de 2 horas que lle manda, a neta ali flipando co pervertida que é a súa abuela. Pero cando chega o importante que lle ten que decir ao chaval que sí que ela ten a xoia e tal, a tomar por culo, yo non digo nada. E de por encima, despois, de morta sigue sendo jodida, tía. Porque a última imagen da película é cando ao está esperando o Leonardo DiCaprio, ele supostamente morre, pero se reúnen en el más allá, e digo eu, esta señora casouse. E lle parecerá ao marido que se vaya con súa amante de un día. E ainda por encima puido lle deixar herencia aos fillos e aos netos, pero nada, en plan de se yo me muero, tiro la piedra al mar e punto. En fin, Aníbal Lecter, máis simpático que esta chica. Nas películas románticas a verdade é que máis ou menos teñen todos o mesmo argumento, tampouco se matan moito, pero hai unha escena que sempre, se é unha boa peli romántica, ten que aparecer, e a escena auga, que aquí en Galicia ahora poden rodar, que non, pues, el beso apasionado bajo la lluvia, aí van no carruaje, empeza unha tormenta, acaban chingando mollados no granero, pero sempre ten que haber, na ducha tamén, aí escena de sexo buena, sempre ten que haber unha escena auga. Hai unha película en concreto que a chica camarera, está na cafetería ás 5 da tarde, moi mona, así co seu uniforme, está servindo cafés, ela quere ser actriz, fotógrafa, artista. E despois aparece o chico, que a ve detrás da cristalera, un pibonazo, por supuesto, e empeza a chover, marcanse os turgentes abdominales que ten o chico, e míranse, non, el está buscando o amor da súa vida, enamóranse a primeira vista, música romántica, empezan a salir e tal, e acaba en boda. Por que nunca contan despois da boda nestas películas? Duda. O caso é que a realidade non sería así. A realidade sería que tú estás traballando ás 12 da noite no bar porque che tocou doblar turno. Despois, o que te está mirando a través da cristalera non é un pibón, é o da tienda dos congelados de enfrente que te leva acosando a WhatsApp durante unha semana. E finalmente a música romántica non sería de violines, serían as sirenas da policía porque os borrachos do bar pasándose co licor café xa se están peleando outra vez. Pero bueno, deixando as películas románticas, a min gustame máis as películas de terror. Eu son moi fan do cine de terror, aunque tamén está un pouco sobrevalorado, porque, por exemplo, O Exorcista. O Exorcista, co perdón, pero a miña pequena de mes e medio se arquea máis que Regan, vomita máis que Regan, grita el doble que Regan, e aínda non lle botei auga bendita por encima. Pero bueno, a mí gustan máis pelis de terror porque a verdade é que me consuelan.
Eu cando estou deprimida digo, hombre, mira, teño casi 40 anos, hipoteca, non me dá para comprar nin unha docena de huevos. Pero non son unha adolescente de 18 anos a que me estea perseguindo un asesino en serie como en Scream. Entonces yo me reconforto. Chamademe mala persona se queredes. Sí, son a mítica que vai no autobús cos auriculares escoitando reels de asesinos en serie. É que tú cando vas ao cine a ver unha película de terror, a verdad é que sabes ao que vas. A ver muerte e destrucción. Como cando votas a un partido político, que votes ao que votes, sabes que van a roubar igual. Pero bueno, a min, hoxe en día, o que máis terror me dá é ver o telediario e a adolescencia que poida ter a miña pequena. Por exemplo, esta rapaza, que música vai escoitar o día de mañá? Porque a evolución do reggaetón cada vez son sonidos máis guturales. Eu vi unha actuación de Bad Bunny, dicen os estadounidenses, é que non o entendemos, e os españoles tampouco, eu son da época da que escoitaba a Gasolina, me gusta, pero isto agora non é posible. Se Daddy Yankee saca ahora a gasolina, os ecologistas botaslle encima. Como que gasolina? Como que prende los motores? Con el cambio climático. Ahora tenía que cantar algo así parecido, ¿no? A mí me gusta el biodiesel, dame el biodiesel, híbrido. E non é o mismo, a verdade. Bueno, son Lorena Atrasno, espero que pasades un buen momento conmigo.